Bueno, moi boa tarde. Vamos dar comezo á Comisión de Operación de Infraestructuras e Medio Rural convocada para o día de hoxe ás 6 da tarde. Primeiro punto do día, acta anterior, correspondente ao ordinario do 17 de xaneiro do ano 2018. Alguna cousiña que resaltar? Bueno, pois dámola aprobada por unanimidade. Segundo punto do orde do día, moción do BNG relativa ás necesidades e melloras de transporte ferroviario entre Ourense e Santiago. Ten a palabra don Ramiro. Gracias, presidente. Boa tarde outra vez a todas e a todos. Bueno, como todos vostedes xa dispoñen do texto da moción, voume saltar a exposición de motivos onde se justifica un pouco o que sería neste caso o acordos que nos levaremos ao pleno deste mes. Entón, o acordo en concreto sería o seguinte: que o pleno da Diputación de Ourense insta a Xunta de Galiza a demandar do Goberno Central e de Renfe a DIF as actuacións precisas para 1. Promover o abaratamento da liña Avant Ourense-Santiago a Coruña. 2. Reformular os termos e condicións dos bonos de transporte a bono Tarxeta Plus 10 e Tarxeta Plus 10 estudantes para aumentar o período de uso que rexe a partir da data da primeira formalización da reserva, de forma que se poida empregar máis tempo que na actualidade. O terceiro punto sería ampliar a frecuencia horaria da liña regional Ourense-Santiago para mellorar a mobilidade entre as poblacións intermedias. Simplemente facer unha aclaración que esta moción presentouse o mesmo día en que se debatía unha proposta similar no Parlamento de Galiza, e ali, se non estou engañado, foi aprobado, aunque non é exactamente estes mesmos acordos, co cal simplemente, diría que se alguén ten intención de emendar isto cos acordos ou traer aí os acordos que se aprobaron no propio Parlamento, nós en principio non teríamos ningún problema en aceptar eses acordos e sustituílos por os que ahora traemos na moción que presentamos hoxe. Nada máis, moitas gracias. Sí, me parece que como lle chama unha emenda transaccional ou algo así, ali no Parlamento chegaron a un acordo e, bueno, pois xa falamos entonces no pleno. Algún grupo quere tomar a palabra? Procedemos entonces á votación. Votos a favor da moción presentada polo BNG. 1. Votos en contra. Abstencións. Moitas gracias. Seguinte punto do orde do día, mocións de urxencia. En principio non temos ninguna, señor secretario. En materia desta comisión non se presentou ninguna. Pois pasamos ao cuarto punto, rogos e preguntas. Se alguén quere tomar a palabra. Vicente. Bueno, na anterior comisión que houbera había preguntado algo sobre o estudio da faixa de protección. Debido a que estamos no mes de febreiro, cando nos descuidemos estamos no verán, algúns concellos están intentando elaborar ese censo de parcelas, tamén a mellor por súa conta. Sería interesante e importante que a Diputación, como se tomou aquel acordo no pleno desta Diputación, que por lo menos nos indicara cuáles son os traballos feitos para poderlos pasar aos concellos e que se lle pasara aos concellos para evitar un doble gasto e un doble traballo no estudio ese de protección de freixas. Tomo nota, si me sona eso, pero bueno, non sei. Tomo nota, o que teñamos pasaremos. Algúnha cuestión máis? Pois entonces damos por rematada a comisión formativa. Moitas gracias.